Boas a todos. Desta volta falaremos das delegacións. Xa vimos moitos xeitos de realizar operacións no noso dominio, como creación de usuarios, creación de unidades organizativas, traballo con contrasinais e políticas de contrasinais, engadir equipos ao dominio, etc. Vemos que cada vez as labores de administración e mantemento do servidor, do servidor, sí, do domain controller, cada vez son maiores, non? É dicir, xa empezamos comezamos a sufrir nas nosas propias carnes, pois, efectos de, como xa temos varios usuarios, e andivemos mudando contrasinais, pois, bueno, é que me esquecín da contrasinal deste usuario, bloqueino, etc. E labores tan sinxelas como o que o reseteo dunha contrasinal, pois, se convirten en tarefas moi recurrentes. Un administrador do dominio non pode estar a este tipo de operativas, porque senón realmente non faría nada. Pensade que nós estamos nun contorno moi pequeno, un contorno de laboratorio, un contorno de probas, un servidor, 2 clientes, usuarios, pois 6, 7 usuarios, vale? Isto non é unha contorna real, vale? Pensade que unha corporación media ou grande corporación, xa vos digo, un administrador do dominio non pode estar a estas historias. Entón, unha das vantaxes que ofrece Active Directory é que se poden delegar tarefas administrativas sobre outros usuarios, vale? Así, por exemplo, pois eso, reseteo de contrasinais, xestión de usuarios básica, pois engadido de equipos, etc. Ese tipo de labores podense xestionar dende outros usuarios, vale? Veremos como se fai isto, vale? O que temos que abriremos a ferramenta de usuarios e equipos de Active Directory. E o que podemos facer é coller pois, no obxecto no que queremos delegar esta operativa, por exemplo, no obxecto na unidade organizativa alumnos, prememos no botón dereito e dicimos delegar control, vale? Aparece un pop-up cun asistente e nada, damos a seguinte e dicimos a quen lle queremos otorgar o control sobre este obxecto. Entón, vamos e buscamos pois, por exemplo, vamos a darlle a Pepe Calo, vale? A Pepe Calo, seleccionamos usuario, pode ser usuarios ou pode ser grupos, vale? E aquí temos unha das tarefas máis comuns, vale? Crear, eliminar e administrar contas de usuario, restablecer contrasinais, ler a información do usuario, crear, eliminar e administrar grupos, modificar a pertenencia a grupos, etc. Vale? E incluso tedes tarefas personalizadas, vale? Nos, para comezar polo comezo, van as redundancias, asignaremos unha das tarefas máis sinxelas e máis repetitivas, vale? Que é o restablecemento de contrasinais, vale? Damos a seguinte e, en principio, todo foi correcto. Vale, se nós agora imos aquí en alumnos e damos a propiedades en seguridade, podemos ver que temos, bueno, aparece Gerardo porque fixen unhas probas antes, vale? Pero aparece como Pepe Calo, se lle damos a opcións avanzadas, veremos como este usuario, pois, onde está? Aquí, pode restablecer a contrasinal, vale? Bueno, a partir de este momento xa estaría. Que pasa? Que existe un problema, porque Pepe Calo se quere administrar ou resetear estas contrasinais, que teria que facer? Tería que entrar no domain controller, e isto é inadmisible. É dicir, nós temos que restringir o máximo posible os accesos a máquinas sensibles como é o domain controller. Entón, para eso, o que se fai é utilizar os clientes, vale? Eu teño aquí un cliente, imos entrar primeiro, vou comprobar que este todo correcto, porque acabo de clonar, entón o primeiro, comprobar que a rede está correcta. Vale, San Clemente, correcto. Segundo, nada, iniciamos sesión, este usuario, abc, 1, 2, 3, punto, vale. E o seguinte, comprobar que esta máquina se atopa no dominio. Parece que sí, vale, pero imos comprobalo, vale. Nada, abrimos unha consoliña, facemos un ipconfig, vale, parece que está todo correcto, incluso lle está dando, está metido no DHCP. Podemos ver como no server, bueno, están as concesións, vale, en principio está todo correcto. Bueno, unha cousa que me faltaría é o nome está incorrecto. Imos mudarlo e continuamos. Vale, xa temos o nome mudado, non vamos o proceso porque, bueno, está noutros vídeos e non compete a este vídeo perder tempo nesa parte. Vale, antigamente que se facía? Antigamente o que se facía era instalar
o que lle chaman as RSAT, Remote Server Administration Tools, vale? E o que permitía era, instalábase esas ferramentas nun cliente, o que permitía era o acceso a, bueno, a este tipo de operativa dende un cliente. Isto sería o xeito correcto de facelo. Como se facía isto? Pois dende un navegador, vale, vou meter esta máquina en NAT, vale, para poder ter conexión a internet, e dende un navegador podíamos, aquí está, descargar estas ferramentas. Nada, poñemos RSAT Windows 10, vale, e, pois, mismamente esta primeira ligazón, escollíamos o idioma, descargar, e escollíamos, pois, a versión de tal, descargábamos e executábamos. Digo antigamente porque xa non se fai así, vale, dende as versións de servidor de 2019, penso, dende logo de 2022 sí, e as últimas versións de Windows 10, isto xa non se fai así. Como se fai? Pois o que se fai é o seguinte, vale, imos a configuración, e dentro de configuración ampliamos esta ventaniña, lle damos a configuración avanzada de sistemas, non, onde era? Cambiar nome deste equipo avanzado, un segundo, non é nesa configuración, abriume unha que non era, unha ventana que non era, e de aquí, vale, configuración, en aplicacións, aquí en características opcionais, damoslle a agregar unha característica, fixadevos, aquí abaixo aparecen as RSAT, e aparecen as RSAT desglosadas en como mini servicios, ¿no? Es decir, eu podo instalar a administración servidor, cliente administración de direcciones IP, vale, vamos a instalar unha delas para que vexades o que ocurre. Administrador servidor, vale, doulle instalar, está instalando, esperamos, e xa aparece instalada. En principio debería aparecer, aquí está a aplicación, e debería aparecer, fixadevos, estos son a vos, verdad? E a pantalla de configuración do server. Que pasa? Que eu se lle dou a agregar outros servidores para administrar non me aparece nada. Primeiro, porque non estou no dominio, estou con NAT, vale? Entón vou facer o cambio e vou meterme para que vexades o que ocurre. Xa iniciei sesión, vale, dentro do dominio, e voltamos á administración do administrador do servidor, vale, podemos darlle a agregar a administrar, pero que pasa? Non entrei como un usuario do dominio, vale, pechamos a sesión e entramos como un usuario do dominio, vale, escollemos, non está collendo por algún motivo o dominio, vale, agora si este equipo xa vos dixen, era unha clonación recién feita, non está metido no dominio. Vamos a entrar como Pepe, con contrasinal de Pepe, que se non me equivoco debería ser esta. Vamos a ver, tardará un poquinho porque a primeira vez que inicia este usuario, vale? Saltamos este impasse. Unha vez dentro, voltamos á aplicación de administrador do servidor e veremos que ocurre. Vemos que, bueno, a pantalla que xa nos sona e podemos escoller, xa aparece o dominio, vale? Damos a buscar dentro do San Clemente a máquina, queremos administrar o San Clemente, fixadevos que ocurre. Acceso denegado. Que está ocurrindo? A máquina está no dominio, a ferramenta está instalada, entreu co usuario do dominio, pero que pasa? O usuario non ten permiso para administrar o servidor. Para que lle demos permiso? Se lembrades, só lle demos permiso para resetear contrasinais, co cal non ten permiso para administrar o servidor, vale? Entón, teríamos que instalar outra ferramenta. Para elo, voltamos outra vez pechamos esta sesión, iniciamos sesión como usuario de administrador local, porque Pepe tampouco ten permisos para instalar nada, vale? Lembrade que hai que poñer isto en NAT para poder ter acceso a internet, vale? Entramos como usuario local, lembrade que para entrar como usuario local é / usuario e a contrasinal de usuario. Voltamos outra vez á configuración, aplicacións, características opcionais, agregar unha característica opcional e desta volta instalaremos a
ferramentas de Active Directory do Mainline Servers, penso que esta falo de memoria, pero eu diría que esta aquí. Probamos. Unha vez está instalada, debería aparecer aquí usuarios e equipos do Active Directory. Vale, pechamos sesión, voltamos outra vez a entrar como usuario do dominio, pp abc123. Buscamos a ferramenta, usuarios e equipos de Active Directory, e aparece a ferramenta que tamén estamos apuntumados, San Clemente, damos a ver características avanzadas, centro de usuarios, DAO, primeiro. Vale, quedamos que o alumno, eu podo crear usuarios, ni sequera aparece a opción novo. Non podo, porque non teño permisos. Podo eliminar usuarios, vamos a verlo, non teño permisos. Que podo facer? Deshabilitar a conta? Non teño permiso, pero si o que podo facer é a Gabriel, podo restablecer a contrasinal. Digolle que a nova contrasinal será nba123.4.guión, nba123, por exemplo, guión, usuario teño que cambiar, e vou deixar isto desbloquear a conta do usuario, a ver que ocorre. Dame un erro, vale? Porque tampouco teño permiso para ese, simplemente teño permiso para abc123. Para cambiar a contrasinal e deixar que o usuario cambie a contrasinal cando inicie sesión. Para isto non teño permiso. Doulle e funcionou. Vale? Co cal poderíamos probar un usuario que tivese unha contrasinal e dende aquí eu podería resetear. Este é o xeito axitado, valga a redundancia, de traballar deste tipo de operativa máis rutinaria e menos trascendental, para liberar deste tipo de operativa ao administrador do dominio. Vale? Veña, un saúdo.